Aplausos ás novas axudas provinciais a deportistas lucenses que se aprobarán mañá 7 de outubro na Xunta de Goberno. De hai uns días anunciábamos no Pleno da Diputación unha inversión de 85.000 euros para a posta en marcha do funcionamento da Escola de Piragüismo cos sete clubes desta provincia de Lugo, e hoxe continuamos anunciando outra partida de 75.000 euros para os deportistas individuais. 75.000 euros que premiarán por primeira vez os resultados acadados dos deportistas nas competicións provinciais galegas, estatais e internacionais. Esta é a tabua que reflicte a nova baremación máis transparente e xusta, segundo sinalan desde a área de deportes. Que desta volta tratamos de ser o máis objetivos posibles, eh, un cadro de valoración completamente eh, objetivo, donde se premia ese esforzo eh, deportivo de cada un dos deportistas que queran participar nesta línea de axudas. Unha nova línea de axudas nesta nova etapa para o deporte lucense, co deputado Pablo Rivera o Fronte, que foi presentada nas pistas de atletismo do Estadio Gregorio Pérez, e que tivo o apoio dos que mellor representan o deporte desta provincia. Entre eles, o recente Euro en Río, o piragüista Cristian, Los resultados que hemos tenido es gracias a, a las ayudas, porque para poder dedicarte 24 horas al día que hay que dedicar al, al deporte es necesario pensar solo en el deporte y no tener ninguna otra preocupación. Este apoyo siempre es muy importante para los deportistas ya que no sé, te has que salir afuera a competir. e eh, sempre te axuda moito. As axudas están dirixidas a catro grupos de beneficiarios segundo a idade dos aspirantes e duplicanse o orzamento para deportistas diferentes, algo que valorou especialmente Maximiliano Rodríguez, atleta participante nos xogos paralímpicos de Pekín e Londres. Incrementaron un pouco o dinero que viene mucho mucho mejor para atletas con discapacidade e y poder desarrollar mellor o o Ademais, os novos criterios destas subvencións apostan polo deporte base e complementan as partidas municipais. En ese sentido, nós tamén temos unha liña de unha parte do noso orzamento importante para as subvencións individuales e tamén, como sabedes, poñemos a disposición de todos pois as múltiples instalacións que temos dunha forma ademais pois absolutamente gratuita. O prazo para solicitar as novas subvencións abrirase durante este mesmo mes no Boletín Oficial da Provincia.